Os sindicatos de UXT, CIGA e Comisións Obreiras volveron mobilizarse conxuntamente en contra dunha nova decisión empresarial, concretamente da ampliación da xornada laboral aos sábados que a empresa Clesa quere aplicar entre gran parte da súa plantilla. Segundo indican dende o comité de empresa, isto afectará a conciliación laboral e o poder adquisitivo dos traballadores. La empresa tiene una necesidad de trabajar más días a la semana, un día más, y nos expone un turno de trabajar de lunes a sábado, con lo cual perdemos un montón de conciliación familiar y la aportación económica que nos ofrecen es injusta. Entonces exigimos que conciliar de otra forma o una compensación económica justa para lo que nos están pidiendo. Os sindicatos sinalan que a empresa está aplicando a reforma laboral do 2012 para poder levar a cabo esta medida e que non está compensando aos traballadores cun salario xusto. Pero bueno, ellos con la reforma laboral del 2012 pueden aplicar este tipo de horarios, pero siempre y cuando realmente todas as empresas cuando utilizan este tipo de sistema aplican unha compensación económica justa. Esto pasa en outras empresas, pero aquí no hai unha compensación económica justa. A empresa non escoita as peticións dos traballadores e como esta medida lles afectará negativamente. Pues con mucho cabreo, porque la gente realmente va a perder muchísima parte de su conciliación familiar por el hecho de tener que estar aquí los sábados metidos dentro de la empresa, porque vamos a tener que trabajar de lunes a sábado 3 semanas seguidas. Os traballadores comezaron a mobilizarse ante a negativa da empresa a negociar con eles calquera tipo de acordo. No hubo realmente negociación, porque la empresa nunca se planteó en las mesas negociadoras negociar como tal, siempre era imponer. Entonces todas las propuestas que nosotros pusimos encima de la mesa era un no rotundo. Os sindicatos levarán a cabo todas as medidas legais que estean na súa man, dende loitar nos xulgados ata continuar coas mobilizacións nas rúas. A vindeira manifestación terá lugar a próxima semana.